O quen anda aí, boa tarde, Beatriz Manjón. Hola Raquel, hola a todos. Hoxe tamén imos falar con Luís, o vixiante do Hospital Coruñés de Oza que foi agredido a fin de semana. Perdeu parte da súa orella ao intentar reducir a un doente con actitude agresiva. De contado, estamos con el e tamén imos estar, como non, con David Amor, que non sei de que nos vai falar hoxe na súa banda canalla. Pero, a ver, Adela, vos echai máis tortilla ou non? Ai, no, Piluca, eu non son pa mollar é guacamole. Ai, David! Todo que teña comida, Perdón, é que nós aquí seguimos todas as modas no programa e montamos esta mesa porque ahora é a moda en Vigo, ir ver as luces e parece ser que hai moitos turistas que están visitando a cidade que montan así, o camping no medio da cidade para merendar e comer e, oi, ver as luces é un pincho. A maioría parece ser que son portugueses, parece ser. Mirei a tedes, que bonito, que bonito. Encántame Portugal, eles sí que saben facer unha festa en condicións. Sempre levar a mesa de picnic e a comida. Luces e tortilla. Luces e comida, sempre, David. Fenomenalmente, co picnic. Podrías ir Urzais perfectamente. Que se quero tortilla, agora son máis de infusión, pero É moi típico de Galicia, guacamole. Perdón un momento, ahora que estamos con esta excesiva celebración que está pasando en Vigo, porque este podría ser un melón boxe pa mesa canalla, vos credes que estamos indo algo excesivo no Nadal? Que pasamos, por exemplo, de guardar os recordos e todos os adornos, pasamos de guardar no fallado, hai xente que está alquilando naves para meter os Belén. Non sei, Tamayo, ti como levas todo o Nadal? Que tal? Que opinión tes? Mira, eu estuve a punto de ter a familia toda para aquí, que xa me aforraba ter que facer a cea e convidar. Estou encantado porque é o día que me dan todo por parabéns, sabes? Sale todo perfecto. Ese día sale todo estupendo. Ese día todo o mundo está calado, esperan ao gasallo noturno, que teño que pagar, bueno, porque xa sabes que somos os pais, ti non, que eres moi novo, non sabes que non. Ti que vas ser pai. E serás abuelo, Tamayo. Son abuelo Noel, abuelo Noel, son eu. Eu son abuelo Noel, non te creas. É verdade, Piluca, que como disfruta da noite de Nadal, dos reis e todo isto. Ai, a mí os reis encántame. Ai, sí? 3 homes dentro da miña casa a traerme regalos. Habería que ler esa carta, habería que ler esa carta. Ai, David, tú con unha barbiña branca, Oi, que se ponga cousa interesante. De Melchor, de Baltasar. Ai, encántame. Digo que os reis levan moita roupa. Claro. ¡Ay, Bea! Como sabela? Pois os reis do Caribe, das Maldivas, así. Está poñendo interesante isto a golpe de luz. Penso que ese tan só é un dos moitos melóns que ibedes abrir esta tarde, non? Na mesa canalla. Así que temos faena, non? Como boca chea, mellor non falar, vou vos deixar que trague... Todo ben? Todo ben. Estamos falando de vostede cortando empanada. Lucía, chámalle parva. Pois agora que xa estamos todos, podemos ir arrancando, se vos parece, se vos parece. A combinación como luces. Arrancamos. Tú vais con todo, tortilla. ¿Esto qué es?